Cámara, grabando, sonido. Ola, son Aitana, a min este obradoiro pareceme moi doado, dado que afundizamos máis en temas máis prácticos que teóricos, como poden ser a locución, as entrevistas nas calles, e a edición destas entrevistas, tamén as fotografías e os diferentes vídeos que pudemos sacar. Pareceume un tema moi doado. Bueno, o que máis me gustou deste obradoiro foi o tema de editar vídeos, ir gravar pola rúa, etc. Pareceume un obradoiro moi interesante e recomendaría facerlo a todo o mundo. Ola, eu son Sandra, e pois este obradoiro pareceume moi interesante e gustoume, porque, polo tema escollido, porque me parece un tema moi importante na sociedade, e tamén porque aprendimos moitas cousas novas que posiblemente non soubéramos a maioría deles relacionados co audiovisual. Deste obradoiro gustoume moito a dinámica que tivemos todos e a capacidade para aprender nós de enseñar a Antonio, que nos vai servir de moito no futuro, sobre todo para os que queremos seguir estudando ou seguir adquirindo coñecementos destes temas. Ola, chamome Antía e neste obradoiro, a parte dos coñecementos que xa tiña sobre edición e montaxe, amplieinos e gustoume moito polo feito de que todo era práctico e eso axuda máis a seguir aprendendo sobre o tema. A min este obradoiro pareceume moi interesante para comprobar o que hai detrás das cámaras, que normalmente non se ve cando vemos un documental ou unha película, e ademais moi útil para aprender a gravar ben a imaxe, o sonido e despois para poder editalo, moi necesario. A min este obradoiro pareceu moi interesante, xa que aprendimos o traballo que hai detrás de cámaras, como os editores de vídeo, pois editan estes. En este obradoiro pois tamén aprendimos a como editar, como poñerlle música aos vídeos, etc. A min este obradoiro pareceume moi interesante, ademais de que aprendín un montón de cousas que antes non sabía facer.